o quien creo, non se pode poñer por diante unha xestión que moita xente recoñece e que en moitos casos tamén nos asumimos, pero tamén hai cuestións que se deben de contrastar con xente que non pensa, pensa do mesmo xeito. Nos non imos apoñar esta proposta. E explicaré, ao noso voto vai ser abstención. Nos estamos a favor de que se empecen a descentralizar o tratamento do lixo neste país. Estamos a favor de que se empece a cumprir, dunha vez por todas, cos mandatos europeos de facer compostaxe e de cumprir coa xerarquía de tratamento do lixo. O que sí que entendemos son certas dúbidas pola falta de información que até o momento hai. Até o momento, o que se aprobou un protocolo de tres follas nos que se di no primeiro punto que se vai a estudiar a viabilidade dunha planta de tratamento. Dúbidas que nos xenera a nós. Nos cremos que esa descentralización debe de ser comarcalización. Por lo tanto, cando se fala dunha planta de tratamento provincial, creemos que non é o camiño. Creemos que debe ir á comarca. Pode ser que no proxecto que se nos presente sexa unha planta de tratamento para a comarca de Pontevedra e os concellos de alrededor. Pode ser. Por lo de agora, hai unha dúbida que non está respondida e se cadra porque hai unha fase posterior onde se explicará. Nos apoyaremos todas aquelas plantas de tratamento que signifiquen comarcalización, reducir os desplazamentos dos residuos orgánicos ao máximo, e ese ámbito para nós non é o provincial. Hai unhas dúbidas tamén non contestadas, que seguramente se contestarán noutra fase, que é as condicións urbanísticas dos terreos, a ocupación da planta sobre a superficie dos terreos. Esas son dúbidas que nós temos e que seguramente se nos solventarán. O protocolo que sigue reflexa que é unha planta provincial que en principio vai a recibir en principio o lixo e os residuos de 20 concellos. Para nós, eso non sería o modelo ideal. Se fala de 34.000 toneladas. Se fala de que o concello con os terreos e a diputación fai a obra. Ben, dito todo isto, nós creemos que a proposta é demasiado prematura. Nos creemos que esas incógnitas se deben de desvelar nos próximos pasos que se den. Creemos que hai que vixiar para que sexa coherente co que aquí todos vimos dicindo na oposición, a descentralización, o cumprimento estricto da xerarquía do tratamento do lixo, a reducción, a sostenibilidade a partir da reducción dos desplazamentos, de conseguir compost. Eu creo que correctamente deseñado e baixo estes principios a compostarse nunha actividade perniciosa, perxudicial. Pero sí que queremos que nos vixiaremos. Creemos que tamén a proposta se escapa un pouco do ámbito do que é o Parlamento. Creemos que a Xunta de Galicia en ningún caso pode decir que non vai apoiar ninguna planta de tratamento do Concello de Pontevedra. Creemos que eso non é afortunado. Por tanto, sí que esperamos que se defina mellor este proxecto, que se dé información, que se nos dé información sobre as condicións urbanísticas da ubicación escolhida, que se nos dé información da vocación de ser comarcal ou de ser provincial ou non, etc. etc. E, por tanto, esa é a explicación de por que nos non vamos a apoiar esta iniciativa. Nada máis, moitas gracias. Gracias.